Teño participado na segunda tempada da, de la unidad, unha serie de Dani de la Torre que está facendo como vistar. É unha cousa pequena, pero con moita honra, porque aparte teño de compañeira Natali Poza, que é unha maravilla. E despois tamén eh, teño un papel tampo, tamén pequeno, pero moi bonito, eh, na serie de Bambú e Amazon Prime, eh, un asunto privado, que aínda está acabando de rodarse estes días, en, creo que en Tui, Eh, eh, moi, moi contenta, pero é certo que voto en falta eh, proxectos galegos da televisión de Galicia, como antes, que había telemovies, máis series. Se queres que te diga a verdade, voto en falta traballar máis aquí. En, o sea, máis aquí en Galicia para a galega. Eu penso que hoxe en día o mellor a televisión de Galicia non ve tan rentable eh, facer unha serie eh con esos eh investimentos que se facían antes, pero eu penso que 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 é errado, agora está se consumindo muitísimo audiovisual. Galicia sempre foi un sitio onde a xente sentiuse moi representada co seu audiovisual, coa súa lingua. Entón, eh, bueno, eu rompo unha lanza porque sí, seguir facendo audiovisual en galego. Ademais, agora que as plataformas estamos vendo que podes ver unha serie eslo eslovena, podes ver unha serie polaca, americana, israelí. Os maravillosos subtítulos eh rompen fronteiras, así que podemos facer cousas en galego e exportalas. A televisión, eh unha pantalla, un móvil, agora mesmo é como unha xanela, non? Que onde vemos o mundo. Se ti lle das a un neno, eh, un exemplo dun idioma, de personaxes que, que falan no seu idioma, van sentir moito máis orgullo de, e moita máis representación de, de, de dicir ah, a, a, xente fala galego. Non só falamos, imagínate, na miña casa, falase galego. Eh, penso que é moi importante educar E audiovisualmente, en muchos valores, entre ellos a lingua, muchísimo, así que sí que creo que es muy importante. Y e además, eh, como dicen muchos autores, o pequeño, fase universal, quiero decir, eh, o que tú puedes pensar, ¿quién lleva va a interesar a historia de una señora de una aldea galega Pues mira, a ti, Oliver Lache hizo una señora de una aldea gallega. onde hai incendios, onde está Benedita por aí, eh, eso iso está se vendo en todo o planeta. E ninguén pensa, ah, falan en galego. O revés, é unha riqueza, é unha cualidade. A miña experiencia sempre foi positiva. Eh, salvo, sabes onde se podes, o mellor, porque é unha, unha cousa menos, é, máis cercano nos pubs ou nos bares onde faz o mellor unha cousa máis eh, tipo monólogo, eh, pode haber alguén que di non se entende tal, pero, pero normalmente pois queda como diluído no sentido de, bueno, non se entende eh, ao mellor é que unha persoa que é de fora, pero bueno, ti estás, o, co, como dixen ao principio, estás en Galicia, eh, pois eh, antes entérate se, se o monólogo é en galego ou non, pero tamén penso unha cousa, eh? digo porque eu cheguei aquí sen falar galego, ás veces tamén é poñer un pouco de orella, porque eu non creo... O sea, a xente de repente escoita cancións en, en inglés, ve anuncios en inglés, ve todo en inglés e non di nada. E dis, vos días, tal, que, pero que estás dicendo que es que non tiene... Bueno, a ver, vos días tampouco é, sabes, a soi da mañá non é, é, a receita do, sabes, da empanada. Estás dicindo vos días. É, creo que tamén é un rechazo A... ¿qué, me estás... ¿sabes? ¿Qué me estás diciendo? ¿no? Así que bueno, nunca, nunca, nunca tuve nada negativo a ese, a ese nivel. Tengo una imagen clarísima de lo que significa ¿no? eh, estar fuera y e votar de menos a tu a... A tierra, ¿no? que fue en Nueva en York, en eh, nun... una zona donde hay muchos galegos que se llama Newark, eh... fomos a casa duns, duns, galegos que xa están alí dende hai, pois, non sei se levaban 25 anos, e a súa filla maior era totalmente bilingüe, falaba un inglés perfecto e logo falaba super jalejo, entendes? E era benres pola noite e tiñan posto lugar. E lembro algo así como, sabes, era todo o mundo falando en inglés, e, bueno, e mezclado, misturado, e, e de, boas noites! E, e decían, é que nos necesitamos escoitar galego. Gústanos ver series en galego, gústanos ver cousas en galego porque aínda que vivimos aquí, ese é a, a nosa lembranza e a nosa cultura. A pandemia gravou todo, o teatro, o audiovisual, todo isto. Eu pediríalle á Televisión de Galicia que volvese a eh, confiar nesas partidas que había claras eh, dedicadas pra audiovisual eu sigo dicindo, audiovisual en Galicia foi a mellor, a mellor maneira de vender Galicia. Eh, eu vou a Madrid, eh, se estamos tantos galegos por aí polo mundo traballando, uns máis famosos que outros, é porque aquí tivemos eh, un audiovisual e temos un audiovisual agora renqueante, eh, anémico, pero se, se seguimos sendo un referente eh, e seguen vindo eh, Amazon Prime, eh, Netflix aquí a gravar, é porque temos un tecido que se fixo durante décadas. Se iso eh empeza a desaparecer, pois eh penso que tirar cartos, tirar tempo da xente, da da vida da xente é, é unha oportunidade que Galicia é un referente. É un referente, é así. Mal que pese, quero dicir como digo, renqueando, pero pero non deixemos que iso se perda.